23 de novembro, sabes que día é? Estou no lendo aí. Pono aí. O Día Internacional da Palabra, unha xornada dedicada a promover o diálogo e a paz mundial, porque falando, entendes a xente. As cousas como son. Cal sería a túa palabra favorita en galego? Difícil, Morriña, riquiño, luar, é que hai tantas fermosas a Hai moitas, hai moitas. Eu quedaría con colo e con outra que me gusta moito e que son moito larpeiro. Eu quedaría con esas Además, dúas. colo especialmente galego, Colo, que pensamos que sabe todo o mundo que é, non? Iso é, Só igual sabemos que nós. pota, non? E pota tamén, claro. Bueno, hoxe estamos no Día Internacional da Palabra, pero non saímos á rúa para coñecer cal é a súa palabra galega favorita. Estamos no Día Internacional da Palabra, unha excusa perfecta para reflexionar sobre o seu poder comunicativo ou destructivo. Cal é a túa palabra favorita? Cal borrarías do dicionario? A preguntar. Unha palabra que a ti che parece fermosa. Xóuxere, morriña, volvoreta. Escrevo, un espacio moi corto de tempo. Un escrevo. Escrevo, es unha palabra moi da terra de Ourense. Malo será. Xente de Vila García, que se di moito aquí? Fálame sempre. A forma que temos os galegos, non? Hai que ensinala como vivimos os galegos, esa enerxía que temos, non? Ao final. Agarimo. A mí encanta a meledicia. Oi. Panorama. Punto. É unha expresión que se diga moito na túa familia? Mira, na miña familia somos moito de retranca. Pois na miña, sobre todo así cando tes os rapaces así que son un pouco inquietos, eres un bule-bule ou un fervelas verzas. Cando preguntades que hai de comer, que vos respondían de pequenas? Ui, merda. A mí na miña decían lengua de preguntadores. Lengua de preguntadores. Sí ou qué? Pois mira, na nosa casa decía o verbo, entón. Que palabra vos quitaríades de calquera diccionario? Palabras feas que se din ás veces. Vai por aí ou vai por alá ou... Que palabra nos fai falla neste mundo? Tolerancia. Solidaridade e empatía, que falta moito. E palabras menos favoritas? Tristeza. Eso é. Sí, a min tamén tristura ou así. Tristeza, fora. Home, que panorama fora. A miña palabra favorita en galego é trosma. Por qué? Pois porque os trosmas son moi galegos, son intraducibles. Se buscas no dicionario, pon que trosma é aparvado. E aparvado, parvo, é outra palabra en galego. Ou seja, que non temos traducción. Son absolutamente nosos os trosmas e as trosmas, aínda que fora, tamén os hai. O traballar moito coas palabras, algunhas convertense moi prezadas para min. É o caso de nai, terra ou lingua. Pero xe vou quedar con outra das miñas favoritas. Quérote, porque en galego, cunha única palabra, podemos abranguer todo o amor posible. A miña verba favorita en galego é filloa. Por que filloa? Porque é unha verba que a min me retrotrae a miña infancia, cando era cativo, esas filloas feitas na lareira. Poucas cousas hai máis galegas que esas filloas en inverno ou no entroido. Así que, por eso, a miña elección está clara. Filloa. Pois se teño que escoller unha palabra favorita do galego, vou escoller unha que creo que lle damos uso todos os días moitos de nós, rexoubar, que é ese cotilleo do castelán e ao final, pois a quen non lle gusta andar aos contos, non? Polo menos de vez en cuando. Así que aí queda, rexouba e rexoubar.